Bueno, ahora vamos a presentar la siguiente presentación. Tenemos aquí a Santiago Casas, que es vicepresidente del grupo, un gran naturalista, lleva pues casi 20 años como socio del grupo. Y después tenemos aquí a Pablo Rodríguez Novoa González, siempre digo Rodríguez, que es biólogo y bueno, técnico de recuperación de la Universidad Complutense de Madrid y es el actual coordinador del proyecto Noucho junto con Cristina Maestro, que hoy no pudo venir. Entonces, sin más, os dejo con ellos para que os expliquen un poquito. Bien, pues voy a empezar yo contándoos un poquito en qué consiste el proyecto Noucho. Bien. ¿Cuál es el origen? Bueno, a principios en el año 2010 empieza a gestarse este proyecto y no es hasta el 2011 que tiene su primera etapa, coincidiendo con la selección del mochuelo como especie del año por la Sociedad Gallega de Ornitología, la Sociedad Española de Ornitología y el propio Grupo Naturalista Ávila. Bien, a lo largo de este año se va a poner en marcha una campaña parecida a esta en la que se van a recoger citas y que van a poner en valor las situaciones que se encuentra el mochuelo, tanto de esa situación de precariedad, declive y problemas de conservación. Y esta es una situación que, junto a la falta de información, se extiende al resto de rapaces que encontramos en Galicia. Bien, pues el objetivo del grupo Noucho va a ser el estudio y la conservación de estas rapaces, centrado en dos vertientes. La primera va a ser el propio estudio y conservación, que va a consistir en la recogida de citas para determinar el estado poblacional, tanto pasado y presente, para comparar en qué momento estamos. Y luego el diseño de medidas de protección y conservación en función de estos resultados. ¿Qué vamos a hacer con estos datos? Pues reflejarlos en un mapa de distribución que vamos a comparar. Y por otro lado tenemos el de educación ambiental y divulgación, a través de introducción de charlas sobre introducción a las rapaces nocturnas, instalación y custodia de nidos, talleres de agrófilas y de construcción de estos nidos, salidas nocturnas para observación de aves y buscar la colaboración de, en muchos casos, el productor agrícola. ¿Qué buscamos con esto? Pues en muchos casos también dar a conocer más de estos animales, rompiendo esos falsos mitos con los que nos encontramos muchas veces, como que son aves del mal agüero, que no hacen nada, que asustan y estas cositas, y luego su potencial como aliados contra plagas en el entorno rural. Bien, a día de hoy contamos con un total de 86 colaboradores y 374 citas que se vuelcan en nuestra base de datos. Para colaborar, ¿cómo lo hacemos? Bueno, pues en la propia página web del Grupo Naturalista Ávila tenemos un grupo de trabajo, que es el del proyecto Noucho, que nos va a llevar a una página que nos pone un poquito la historia, los objetivos y luego la forma de darnos de alta como colaborador. Nos damos de alta, nos registramos y nos llega un correo que nos va a poner un enlace con el que podemos acceder a la ficha de recogida de datos. Esta sería el inicio de la ficha de recogida de datos, donde nos pide nuestro nombre o el nombre de los observadores, la fecha, el animal que se ha visto, la especie, los ejemplares, el estado en que lo hemos visto, si está muerto, si está vivo, etc. Y luego, gracias a estas citas tenemos estos mapas de distribución. Para el carabo contamos con un total de 128 citas que se distribuyen de esta forma. Luego con la lechuza, algo parecido también, unas 151 citas que curiosamente se distribuyen de manera similar, centrada en los núcleos urbanos. Luego lechuza campestre, muchísimas menos citas. Autillo europeo,
esta parte y nos va a contar más. Bueno, como dice Pablo, a iniciativa o proxecto Noucho empezou no ano 2010 e a partir dese ano empezouse a mover este proxecto, non? Os que estamos un poquinho máis metidos no tema da opinión nocturnas tedes algún mapa de distribución, bueno, un proxecto que é dinámico, vai medrando pouco a pouco, lógicamente os mapas que nos vamos elaborando non teñen, se complementan con outras iniciativas que se fan en Galicia, pero son moitos traballos que estamos presentes, como Epifanio, como Real, que ten en torno a 20-30 parexas en Galicia. Entón, bueno, o que fai o proxecto Noucho é intentar acumular máis información, máis experiencia e no futuro, pois, implementar eso, medidas de conservación, completar a información que hai destas especies en Galicia e, bueno, todos andando un poquinho ombro pues, podemos sacar adelante, ¿no? Bueno, vamos a falar con Moucho aquí na Reserva da Biosfera. Por que se lixo Moucho? Pois é unha especie que non fai moitos anos, é unha especie pois, moi común, moi asociada á xente, ao entorno agrario galego, e que, bueno, a raíz dese, como ben decíamos, no ano 2010, a raíz da especie do ano 2011, pois vese que realmente hai unha que é moi dispersa, que cada vez hai menos. Os que fundaron o grupo alá por anos 79, pois falan que este bicho cada vez se ve menos, e todo é comentarios entre nós, ninguén se senta a recoller ou a anotar onde hai mucho na reserva. Entón, pues, bueno, empeza un poquinho a idea de poñer en valor por esa parte, ¿no? Digamos que tenemos aquí un mapa de distribución dentro de lo que es el proyecto Noucho, lo que nos ha llegado de esta especie, de Moucho en Galicia. Vemos que a provincia de Pontevedra tenemos un representante, a charla que vai dar Óscar despois nos vai complementar moito, pero esa información que ten o grupo agora mesmo. E aquí xa temos un poquinho que hai aquí na Reserva da Biosfera. Digamos que Moucho ten moitas problemáticas. A máis importante é o cambio de hábitat. O cambio de aproveitamento agrícola que ten o entorno, sobre todo no entorno que falamos, na Reserva da Biosfera, pois é brutal. Moitísimas plantaciones, abandono do rural en xeral, abandono das plantacións, dos terreos agrícolas, cada vez máis, estes últimos anos vivimos reforestacións de eucalipto por todo o lado, desbroces de monte baixo. A verdad que o panorama é moi triste para esta especie aquí. Máis problemas que temos, bueno, atropelos. Morren moitos mouchos que empezan, bueno, o típico desplazamento que ven moitos son os dos baixillos, entón cruzan as estradas e moitos morren atropelados. Moitos juvenis que non teñen experiencia, neses movimentos que morren moitísimo. O uso de raticidas, de fitosanitarios no campo, pues tamén axudan a que se dificulta a reproducción, que morran exemplares, posiblemente envenenados por estes produtos que se usan. E despois, outra causa moi importante é a desaparición de buratos de oceanos naturais, árbores vellas, xa por aquí poucas quedan con buratos, casas abandonadas, muros, todo eso, todos, moitas das casas que quedan no rural de pedra, se cintan, xa perden eses pequeños buratillos onde poden criar. Dentro do que hai información que temos neste momento, que é pouca, nada comparado con o que nos vai contar Óscar en Pontevedra, pero é unha primeira, digamos, visualización das citas que nós levamos recollidas de moitos dentro da reserva. Eses puntillos que vemos aí, ese dibuixinho que está posto aí, mucho pequeno, digamos que son as citas de 10 anos a esta parte. Posiblemente xa, digamos, escritos locais de esos. Posible que haxe xa menos puntos dos que temos aí. Podes botar un vistazo, pois cabe destacar digamos que a concentración, os puntos máis potentes que tenemos de Moucho na reserva, e que deberíamos de fomentar a súa cría para que poida haber alguna posibilidade de que esas poboacións que ainda teñen certa cantidad de parellas pois axuden a repoboar a zona. Pero claro, se eso non vai acompañado con un manexo distinto, volver un poquinho ao campo
a movilizar terreno agrícola, a utilizar menos pesticidas, bueno, a eliminar los problemas que tienen un poquillo de base, pero bueno, digamos que esos tenemos dos puntos fortes, que un sería a zona de Betanzos. A zona de Betanzos no é o concepto, falamos de Souto, a zona de Tiobre, el mismo a vila de Betanzos, aí deben de quedar, estamos falando que esta información que vamos recopilando estes últimos 10 anos non temos ni moito menos un censo, non? Eu calculo que nesta zona pode haber unas entre 5 ou 10 parellas, poden quedar de mucho nesta zona de Betanzos, nesta vertente, na zona das Angustias, que queda un poquinho na vertente de frente, que digamos que sería ese puntillo aquí. Digamos que aquí tendríamos un punto moi do poquinho que queda de mucho hasta onde chegamos, non? Pode haber moito máis, non? Porque este punto sería un punto. Vale. Outro punto forte que temos aquí na reserva é a zona de Navegondo, a finca do Fiago. Digamos que aí ainda quedan parellas de moucho, podemos, cos datillos que manexamos, que xa vos digo, son poucos, e por eso a razón de sacar esta especie este ano, para que se difunda entre a xente, que nos podamos complementar a información desta especie, pois nesta zona de Rocián, na finca de Rocián, que ten 300 hectáreas de prados, de pasteiros, de árboles bastante grandes, onde sí ainda resiste o moucho. Podemos decir, vamos a tirarnos un poquinho a piscina, podemos decir que poden quedar nese entorno entre Abegondo, o núcleo de Abegondo, que non me chegou unha cita esta semana, 5 parellas, podemos decir, vamos a estos números que eu digo, pues habría que, lógicamente, hacernos con metodología. Estamos falando de lo que son citas que nos chegan a nós, ¿no? Citas dispersas. Cabe sinalar que na cidade da Coruña existe, no campus universitario, e hai citas moi recientes. Vemos unha zona aquí moi vacía. A zona vacía non significa que non haxa moito, seguramente haxa moitos. En certa cantidade. O que pasaría os informadores, os naturalistas, os ornitólogos, a xente que traballa con a bichería en xeral, pois é menor que nas zonas do entorno, os entornos máis urbanos, non? Entón, bueno, temos citas moi soltas, incluso con concellos onde non hai citas actuais. A ver, citas antiguas, citas de dos anos 80, dos anos 90, de principios do 2000, pois sí hai. O que pasa é que, bueno, tamén había que elaborar un poquinho e seguir presentando, elaborar esa información. Vos repito que esta é a información destes últimos 10 anos, vale? Despois, temos a zona de Ceras de Peibo, cerca do Xalo, que ali ainda resiste tamén. Pode haber seguramente outro número, non? Relativamente importante. Despois do resto, é nada. É nada o que se sabe. Non sabemos o que hai. Posiblemente moi pouco. Cando falo que fundaban Hábitat nos anos 79, pois falaban de que era, se non moi abundante, sen común, que salías a Coruña, as pequenas canteiras, en entornos así agrarios, onde se conserva, nese momento, claro, ainda había un paisaje agraria bastante abundante, pois era unha especie que todos comentaban que habíamos, que se vía, que nos chega a día de hoxe. Pasando citas históricas, noto unha disminución a partir de aí, de primeiros dos anos 80 do século pasado, unha disminución brutal. O sea, se comenta que aí había, estaba como máis ou menos ben distribuído, e a partir de aí empeza a escasear. Chegamos a primeiros do 2000, e xa aí era terrible. Outro que pegou outro baixón aí, habría que analizar ben un poquinho como foi cambiando a paisaxe agraria, pero no ano 2000, principios do 2000, tamén era unha caída tremenda. Entón, bueno, chegamos ao punto de hoxe. Heredamos isto. Hoxe día temos isto, unha especie tan común, tan ligada ás tradicións, á cercanía do home, a animal, bueno, con as súas lendas, animal positivo no entorno agrario, posiblemente a miña filla, bueno, ainda o é, pero a seguinte xeración posiblemente o perdamos no entorno da Coruña en a reserva da Biosfera. Estamos falando, moitas veces falamos aquí na reserva do Cormorán Moñudo, que temos a Sergio especialista nesta especie tan relevante que temos na reserva, con unha poboación moi importante que incluso está medrando. Un día teníamos que pensar, temos o Cormorán Moñudo, que máis ou menos ten a súa problemática, lógicamente, daría moito para falar, pero realmente moito cantos quedan. Quedarán menos de 100 parellas.
Claro, temos aquí un montón de concellos que pode haber por outros sitios, onde debería haber, por Iguelsa non o sabemos. Por eso, insisto, a razón de intentar seguir recopilando información sobre esta especie e chamar a atención, bueno, moitos, por exemplo, as lavercas, as lubelas, unha serie de especies, as anguiliñas, a polilla de curao, unha serie de especies que está dentro da distribución cada vez, nese entorno, próxima comunidad, o abandono rural e rural, as plantacións forestais con especies exóticas, como o eucalipto, con toda esta zona que estaba acabando con Monte Baixo, con hábitats, con prados. Temos un poquinho o panorama que temos é este, non? Os dados conta que, bueno, pois temos aquí un hueco na zona de Cambres, temos unha citiña aquí na zona de Beire, bueno, vai quedando parella moi dispersa, que claro, se non hai unha conectividade entre elas, digamos que a diversidade genética desas pequenas poblacións que se pode manter un poquinho sanas, como a de Betanzos ou a de Begondo, na zona do Cian, o poquinho que queda, faz unha reflexión. Que facemos? Deixamos que desaparezcan totalmente, intentamos implementar medidas para reforzar esas pequenas poblacións que quedan, que facemos? Perdemos, vamos a perder. Eu estou convencido que aquí neste entorno aquí hai unha imaxe de esta zona de Tiobre, para falar unha zona de Betanzos, un panorama que se saquei na Alexandría. Estamos aquí, digamos, en esta iglesia onde o Moucho e a cría, podemos ver que o entorno de todas estas son estas casiñas con pequenas leiras que teñen, pues vedes como, digamos que a constitución da zona é brutal, o sea, absolutamente xa va medrando cada vez máis, e se nos achegamos, ou se visitamos esa zona, pues estas zonas de cultivo, de prado e tal, pues cada vez menor. E cada ano que pasa é moito menor. Entón, claro, o Moucho ten aí, pois, falta de xoquedados que falábamos antes, non perde ese terreno que pode cazar tranquilamente, e, bueno, é un poquinho que temos. Que fai? Que intenta facer hábitat dentro do que é un grupo como o noso, non? Pues, bueno, cando foi o tema da especie de Bane, que probaron, que mandaba a ser, como dixo Pablo, por sociedade de ornitoloxía, pues tamén aí apoiamos a recollida de información de citas. A partir de aí, pues, surxe o proxecto Noucho, que se implica unha serie de xente que ao final non darei. Despois do proxecto Noucho, chegamos, gracias a man de Juan Castro, a África do Cian, colocamos refugios como este, o de Balconera como este, pues colocamos uns cuantos ali. Despois, en outras zonas, tamén colocamos outros poucos. Outra acción, unha pequena acción, un exemplo para que a xente se dé conta de que tamén hai que axudar desa forma. E chegamos á especie do ano 2018, pues, insistimos con esta especie, pues sí, estamos a perder. Es que realmente hai que darse conta de que esta especie dixo se debe ver. Como decía antes, eu fixe un pequeno repaso outra vez esta semana chamando a xente para que me contara realmente o que eu miro últimamente. Realmente os afortunados que vamos ao Cian, o que vivimos preto da zona de Betanzos, non estamos a ver, que podemos disfrutar de un pouco ir a seguro, non? Pero bueno, é o que intenta facer algo, vale? Futuro proxecto Noucho, bueno, seguiremos recollendo citas, o traballo con voluntario, todos temos os nosos traballos, as nosas cousas, e bueno, vai evolucionando, creo que sempre o dixe, cando empezamos con este proxecto, pois algunos diréis unha larga vida, pero bueno, lógicamente a ciencia cidadá, a recollida de citas, o levalas a base de datos e todo eso, tamén se está perdendo. Ese traballo de campo, pois veremos unos exemplos moi chulos, pois ese traballo está se perdendo, con cal, bueno, a ver se entre todos, os diferentes proxectos que nos levades a cabo, os diferentes estudios, nos arrimamos o ombro e vamos complementando a información que vamos recollendo entre todos. Eu confío nisso, non? O proxecto Noucho Mirón, cando empezamos a falar del no 2010, 2011, pues nada, darlle as gracias aos que botaron unha mano, que están botando unha mano actualmente, Tania e Carlos, que despois darán unha charla, tamén Juan da mano por a elaboración de mapas, Pablo, Cris, que non pode estar aquí, hermano Óscar, se me olvida además Alex, un compañero mío de colegio, y bueno, todos nos sumamos a este, bueno, tamén está el testigo aí, que quiera apoyar, que quiera seguir sacando
ese camino de recuperar esa información para este proyecto, pues nada, es por no hablar con lo hacemos. Y nada, esta es una pequeña explicación y bueno, siento ser un poco pesimista, espero que no levante el ánimo, vosotros, porque realmente